Vamos a dar comezo a sesión extraordinaria do Pleno para tratar do único punto que é o orzamento xeral do Concello de Lousame para o exercicio económico 2017. Os seus anexos, nosa de execución e cargo de persoal, que é o que corresponde aprobar hoxe. Teñen a documentación dende o martes ao mediodía no seu poder, tivemos comisión de seguimento e control, onde se informou e vou a facer un breve resumo antes de pasar a darlle esa palabra e despois a votación. O orzamento é de 2.869.006,77 euros. Uns 12.000 euros máis que o ano pasado. En canto aos ingresos, procuramos ser o máis axustados posibles á realidade, incluso sendo casi a baixa para que os resultados despois a hora de estabilidade, renda de gasto e todos os parámetros a cumplir non partamos de uns ingresos que superen o que logo vai a suceder. Más ben, preferimos que sexa o contrario, como estamos seguros que vai a ser. Teñen todos os capítulos de ingresos e gastos, nas primeiras veces a poder vostedes ver. E logo a explicativa do proxecto de orzamento, onde vamos enumerando, e no capítulo 1, máis ou menos igual que no pasado, solamente a diferencia que antes expliquei, que se incluyen os trienios dende o momento están orzamentados, pero saben que dependen de que se aprobe o convenio dos traballadores, que está sobre a mesa, que esperamos que en os días se pasen a mesa de negociación para poder facer efectivo. Hai traballadores, xa expliquei na comisión, que son laborais, pero que xa levan tempo no Concello e lles corresponde, se é que o aproban, a única maneira de facerlos efectivos é vía aprobación do convenio. Eso non incumple a ilegalidade, porque hai sentencias que tamén se fai referencia a secretaria, aí a reflexón de que si un dereito que se lle recoñece. Despois, en canto aos salarios, todo está, non hai ningún imposto máis, ni ninguna outra cousa. O informe económico financiero, tamén o viron, supoño que sin ningún problema. O cargo de persoal se axusta ao que xa temos na realidade, con todas as plazas que agora existen, máis aquelas que están financiadas tanto pola Deputación como pola Consellería. Está a débeda, onde se di que ao finais do 31 de 12 a débeda cas entidades financeiras será de 49.027,67, ainda que nese cadro poden ver tamén o PAI, que é o Plan de Diputación, que é un préstamo, e poden ver a devolución da restitución dos tributos do Estado. O que temos que concluir é que o Concello de Lousame, ao finais, o día 31 do 12, vai a ter 49.000 e para o ano que ven amortizaremos totalmente a débeda a longo prazo. Tamén lle queria comentar neste punto que a póliza, a operación de tesorería que temos de 200.000 euros a día de hoxe, e o tiña aquí, que me acabei de entregar Monse, temos disposto cero saldo, porque se reintegrou todo aquilo que habíamos disposto para facer fronte ao pago de obras ou cualquier outro tipo de operacións que fosen financiadas por outra administración e que todavía non foran feitas efectivos. Entón, a día de hoxe, temos disposto cero. Pero, de todas maneiras, se prevé no orzamento, esta caducaría en novembro, se prevé, por si fixese falta, volver a contratar outra a finais de ano, porque aí preferimos prevelo agora que despois encontrarnos con esa necesidade que o mellor este ano non se dá, e sería a primeira vez, porque xa o ano pasado pedir en novembro foi algo no que se notaba que a situación económica era moito mellor, algo que nos permitía ter liquidez hasta ese punto do ano, e agora mesmo no mes de agosto non temos disposto nada de esa póliza. En canto ao capítulo o anexo de investimentos, que o teño tamén aí,
pois poden ver que son 715.056,81, no que figuran a cesión de terreos, saneamentos, obras viales, tamén aforo enerxético, como poden ser completar os locais sociais, as caldeiras de biomasa para o aforo enerxético, camiños de Candarela, Minas de San Fiz, alimentación en Carantoña, o camiño de Camboño, en Seoane e outros por todo o Concello. Tamén está a mellora enerxética na Casa do Concello, o equipamento escénico no Auditorio da Casa da Cultura, ou sea, son obras en vías, en saneamentos, en aforo enerxético e en cultura. Decir que, aparte desto, que son investimentos que están consignados no noso orzamento, hai investimentos de outras administracións que son contratados directamente por elas. Nese punto, tamén quisera mencionar, aquí está, se o queren ver, o da débeda, de disposición, pero se saldou hoxe, e en canto ás obras, decir que dende a Xunta de distintas consellerías hai o patio que vai a empezar a construir, o patio coberto do CEIFE, do Colexio Cerradas de Castro, está o de Plano de Infraestructuras Rurais, donde hai no interior de Lesende e tamén por rematar a actuación na parroquia de San Xusto, que desde a Consellería de Medio Ambiente se invertiron 40.000 euros no que Tállara, facendo unha actuación de recuperación dos taludes que se caeran coas crecidas do inverno pasado, que deterioraran e casi eliminaran en algúns puntos o paseo. Se fixe unha actuación, como xa supoño que irán estes días, de bioenxeñería, que esperemos que dé resultado e dentro dos meses rexenere coa vegetación natural e quede totalmente desapercibida. Está aquí o proxecto que se entregou antontes no rexistro do saneamento do Seixido por 199.000 euros, e tamén de Gandarela Mirón por o plan de medio rural de camiños, de Gandarela Mirón, perdón, e despois no Apro Rural, que este ano serán as persoas uns 56.249 euros. Ao mesmo que no Centro de Saúde, obras que se farán por rondar entre os 60.000 euros para completar a actuación que se fixo ano pasado na cuberta, este ano no interior, en canto a fontanería e para tentadores e outras actuacións consensuadas co persoal do centro. Tamén na Diputación se fixo unha xestión que se leva no programa electoral e está a mellora do vial no tramo en Aldea Grande e tamén a construción de beirarrúas. Se fixo xa o primeiro contacto con os propietarios das fincas para facer a expropiación e esperemos que pronto empece a obra, que son de 300.000 euros. Ademais da inversión da Consellería na conexión de Porto Bravo, que nos vai a beneficiar aos que vivimos en Lousame de cara a axilizar e mellorar a seguridade vial nese tramo. Todo iso será, en canto a Xunta, 1.500.000 euros. A Diputación ten previsto esa actuación e tamén a ponte, que quedará a ponte de Berrimes. Esa actuación quedou pendente na obra que se fixo na legislatura anterior, dende Berrimes ata Aldea Grande, se fixo o ensanche e mellora dese vial, e quedou pendente a ponte, un proxecto independente, porque estaba pendente do permiso de augas. Unha vez conseguido o permiso de augas, se vai a cometer tamén, polo que xa se ve publicado por os permisos a augas e a patrimonio, esa obra. O cal son obras importantes en infraestructuras, tanto no capítulo 6 que se fan dende o Concello, como o orzamento propio, como as inversións que se van conquerindo en outras administracións, e ainda esperemos que sexan máis que estas, porque tamén temos xestións feitas en instalacións deportivas, e tamén en patrimonio para a recuperación da ponte que está paralela a esa na que vai actuar a Diputación e que queremos poñer en valor. Eso en canto a inversións, a investimentos. Despois, en un informe de intervención, leemos a súa conclusión do orzamento, na que di
que emite informe favorable no relativo aos aspectos de verificación da legalidade e coas execucións realizadas no informe. No que se refire a necesidade de tramitar a RPT, que unha vez que se faga o convenio, pois en anos vindeiros hai que acometela neste Concello, que é necesario para delimitar as funcións de cada quen e tamén ir quitando, cubrindo as prazas que agora mesmo están cobertas por laborais temporais. Coa estabilidade orzamentaria está analizada nun informe independente no que di que cumpre estabilidade e no outro informe de intervención conclúe dicindo que cumpre a estabilidade este orzamento. Logo están as bases de execución, que son exactamente iguais que o ano anterior. Se hai algo que cambiar, xa fixéramos o ano pasado, xa antes, despois do aprobado, e como xa estamos agora mesmo avanzado a metade do ano, pois preferimos deixalas tal cual están, e se temos que facer unha reforma que unha reforma necesaria en algún punto ou aspecto, a faríamos nos orzamentos do ano próximo, que comenzaremos a preparar no primeiro mes de setembro para que poidan ser aprobados en xaneiro. Ainda que as circunstancias de persoal siguen sendo apuradas millores, pero cunha secretaria acumulada dos días e que agora con unha baixa que se vai a producir de inmediato da persoa que está en contabilidade por maternidade en breve, pero ahora mesmo porque non se atopa ben. Todo iso pois fai que teña que haber un sobreesforzo por parte do equipo de Secretaría de Intervención e que tengamos tamén que prever en breve cubrir esa plaza, que ten unhas bases para cubrir a plaza como persoa interina, na plaza do responsable de contabilidade. Con respecto ao orzamento, nada máis, decir que hai un 20% en gasto social, tanto en axuda a domicilio como en conciliación, tanto referido a atención aos maiores como a favorecer que se incorporen ao traballo as familias atendendo aos menores en período que non é de horario escolar, nos meses de vacacións e tamén durante o horario escolar, aumentando as horas de dependencia, atendendo ao centro de día, e tamén con programas de voluntariado e todo o que favorezca a calidade de vida dos veciños de Lousame. Con todo isto, doi a palabra. Creo que, seguro foi un resumen breve, porque xa lles dixen na Comisión de Seguimento e Control se tiñan alguna cousa que quería que le aclarase, que eu le aclaraba nese momento. Tanto que... Vamos a ver. Nos, con respecto aos presupuestos, vamos a empezar queixándonos xa de principio, porque se sabe que é o de nós. Sigue nos parecendo tempo escaso que nos dá para poder acometer o pleno que consideramos máis importante do ano. Vostede tamén o considera así. Entón, pois eu remítome a unhas declaracións que vostede fixo con referente a eso e, pois gustaríanos que tamén que se fixera un esforzo e non se tardara no próximo outros 8 meses en traer os presupostos ao pleno, vale? Con referente, chámonos moita atención os importes, porque fai pouco traxose a pleno, hubo unhas modificacións de crédito. En esas modificacións de crédito aparecen uns gastos de personal que non corresponden co que fora nos presenta. Pois, por exemplo, no boletín da provincia, no capítulo 2, no capítulo 1, pon gastos de personal 997.336. Isto está de fecha, vamos a ver, non quero equivocarme, de data de 19/5, o sea, deste ano. Posteriormente, houve outro pasaba de 1 millón de euros a partida de personal. A que datos está vostede referindo? Modificación de crédito, isto está no boletín oficial da provincia, que non me inventei eu. Entón, pois non me concorda, a cifra hai un desfase de cerca de preto de 70.000 euros. Entón, ou encollermos desde maio
aquí encolleu o personal, pero perciben moitos cartos para tanto encoller. Vamos a ver, sigo. Despois, usted pode-me... Vamos a ver, no tema de gastos eu non vou entrar na minucia porque sabemos todos que hai que casar as cifras e entonces, sí, porque eu non, ou a miña capacidade intelectual é moi pequena, ou que se poñan cifras de 5 euros, 10 euros e 50 euros, pois para cadrar os números, pois non me encaixa. Entonces, como sabemos todo, máis ou menos, como vai isto, pois, bueno, aí non vou entrar, pero si vou entrar en algúns temas, como pode ser, por exemplo, nas reparacións e vías públicas e tal, como dice, se nos fala sempre de acceso ao núcleo de población 20.000, moi genérico todo, non? Perdón, non? No, que non lle escoitei. Que me refiero, en reparación, mantenimientos e conservación. Falamos de vías públicas, accesos a núcleos que vanse invertir 20.000 euros. En pavimentación, outros 20.000. En carreteras, 40.000. Estamos falando do presupuesto. Sí. E en abastecimento domiciliario de agua potable, 5.000. Me parece que hai alguna previsión feita desde o Concello por si hai escasez de agua en algún núcleo do Concello. Sin embargo, despois tamén aparecen partidas da Administración General, por exemplo, gastos diversos, publicidade e propaganda, 38.000 euros. No. Non? Lea exactamente o que pongo. Gastos diversos, jurídicos... perdón. No, pero leo. Gastos xurídicos, é que outra que pongo. Sí, jurídicos, sí, perdón. Equivoquei. De contencioso, xurídicos... Sí, 39.000. Isto que estamos pagando os abogados do famoso pleito, non? Non. Hombre. Sin embargo, hai unha partida, fomento de emprego, 300 euros. Me parece que temos que debíamos de gastar en publicidade. A limpieza de faixas de protección de núcleos tamén me parece... Por detallar unha cousa, non? 7.000 euros. Sin embargo, seguimos, temos aquí, liquidamos, por exemplo, usted acaba de falar de que aumentou un 20%, entendín ben, o gasto social. Non, que suponía un 20%, máis un 20% do orzamento. E pode sumar. Sin embargo... Porque yo explica despois, porque está lendo agora... Non, estou lendo... Logo hai os informes que están capítulo a capítulo, o informe do orzamento. Sí, pero como lle dixen antes... Valle desmenuzando todo e pode ver moi... Como lle dixen antes, eu en 3 días non son capaz de ler detalladamente, todos fun ao núcleo, digamos, non? Sin embargo, aquí, para xantar na casa, hai 3.395 destinados, o sea que... Por iso non sei de onde sacamos os 20%. Aquí hai unha partida tamén de unha bomba de calor para San Xusto. Para que local é? Para a escuela ou é para baixo? Para bomba de calor, San Xusto. Gastamos 18.140, dos que aporta a Xunta 13.000, non? Os 4.500. Isto que é para o albergue ou para a escola? Eu contesto todo ao final, porque aparte disso xa o coñece no ano pasado que é o mesmo proxecto que veu no mesmo orzamento. Vale, entón... Pero eu contesto todo ao final. O ano pasado o orzamento era un poquinho máis elevado, estamos restringindo. Non, é máis elevado deste ano, 12.000 euros, 12.000 e pico euros, é que está equivocado. O parque público este do Colexio da Silva, que é o que falamos de que se iba a cubrir, ou é outra cousa distinta? Te explico, non? Sí, vale. Mobiliarios locais sociais. Gustaríame tamén que me especificara, porque aparece nunha partida aí unhas cousas que non se definen claramente. Referente ao... Aquí pon un taburete, mesa alta, mesa xixela, o sea que... Pero bueno, gustaríame saber onde estamos metendo esas partidas, non? Vamos a ver, que máis? Resulta
de que o que sube tamén é o gasto corrente, non? O gasto corrente sube. Os ingresos, sin embargo, baixan. O fondo de cooperación baixa. Sin embargo, aquí usted di que aumenta... E os tributos do Estado aumentan. Perdón. Está na mesma folla, señor Parada. No. Mesmo informe. Aquí di que aumenta, en comparación cos 16, 170.000 euros a cantidad destinada a financiar gasto corrente. Sí. Cando foi do PAI, cando foi do Plan Único, vostede tráxenos aquí unhas cifras que non me encaixan agora co que usted pon aquí, non? Porque usted falaba de que a Diputación que nos deixaba de... E aquí a min dame subvención de Diputación Provincial. Estamos falando do exercicio do 17. Está aquí constatado, eu non me estou inventando máis que lendo. Entón, aquí falamos a suma da subvención da Diputación no capítulo 4, vale? E no capítulo 7 e falamos de 746.000 euros. Me parece que é algo máis que 600. É pouco que falábamos, 623, me parece. Vou a repetir un ratiño para que se escane a memoria. Non, máis ou menos non traxe na cifra ahora pero si tiño fotocopia, ya non vou volver a dar. E despois, como se digo, en cuestión de números non teño nada que obxectar porque xa sabemos todo como funciona o encaixe, non? Pero nós levamos tempo pedindo o RPT. Ahora, afortunadamente, parece ser que a ver se conseguimos que se faga. Eu penso que é a cousa máis, digamos, máis razonable e máis xusta para todos os traballadores. E vamos a seguir adiante. E despois tamén me gustaría facer no informe da secretaria, na cuestión relativas ás competencias municipais, ben detallado todo, non? Entón, eu quería facer algunha salvedade nesto, porque gustaríame que competencia, acredítase competencia neste servicio, en cuestión, por exemplo, de alumnado público, en cemiterios. Temos un cemiterio civil que está super abandonado, vai seguir estando así. Eu sigo informando de este trimestre. Estou tomando nota de todo, Vale. Abastecimento domiciliario de agua potable, daí viña a pregunta anterior, vale, se hai alguna previsión de... Vale, porque dado os anos que levamos de pouca publicidade, pois podemos encontrar, de feito, temos entendido que xa en algún sitio xa está escaseando e xa ten que facer virguerías para abastecerse. E respecto ao urbanismo, tamén, que é unha das cousas que entran dentro dos servicios que ten que estar o Concello, fálase de conservación, rehabilitación, fálase de planeamento, xestión, execución. Me gustaríame que, a verdad, que se fixera algo nese sentido, porque hasta ahora, pues mira, compramos aí unha casa en Camboña no ano e o único que nos traxe o gasto e non nos aporta nada. Se ese é o tema de conservación e rehabilitación do que falamos, pois non entendo. E respecto ao tema da agua, eu penso que non temos, ou polo menos eu, no tempo que levo aquí, non temos constancia de que haxa unha previsión. Respecto tamén á promoción da participación do cidadano no uso eficiente e sustentable das tecnologías, a mí dá má risa porque nós non temos máis que queixas de xente que non accede a internet, xente que non accede a TDT,
gastouse nun tempo 100.000 euros que íbamos a poñer a red wifi en todo o Concello, a red non funciona, na maioría, o sea, na maioría non, pero en gran parte do Concello non funciona. E están, sí. Home, pois hai queixas desde a parte alta hasta a parte baixa, por falar así en términos xenéricos, sin especificar, se quere, tamén podemos especificar en outro momento. Entón, os presupostos, volvo ao mismo, o tema económico é o único que pido, é que me aclare os puntos eses, e despois iremos desglosando, cando a medida que vayamos descifrando máis cousas, pois iremos transmitindo. Eu quero partir xa por unha afirmación que xa lle varias ocasións, que é o encaixe de bolillos que di vostede que facemos cos números. Non. Escoitei-no todo o tempo. Non, pero usted entendeume mal. Entendí perfectamente. Non. Vamos a ver. Me deixa que lle conteste, señor Padre. Podo replicar. Pero que eu entendí perfectamente. Non, usted non poña no seu pensamento palabras que non dixen. Eu apuntei cando... Non vamos a entrar... Pídolle, por favor, non entrar en diálogo, porque senón vamos a repetir situacións... Como facemos? Pois usted tivo o seu turno de palabra e agora me toca a mí replicarlle, responderlle. Vale? É así. E despois, pois, lle vou responder a todo o que vostede dixo. Eu, cando vostede falou, apuntei textualmente o que dixo, encaixe por ellos, apuntei todo o que dixo. Entonces, aparte, fui mencionando cifras ao longo do desglose do orzamento en distintas áreas de gasto que había por aí, vale? Entonces, a veces falaba de... Pero simplemente darlle un dato. Xunto co todo o orzamento, vai a liquidación do ano pasado, que xa trouxemos aquí en outra ocasión. Entón, vostede aí pode analizar e mirar o que se prevía inicialmente que se iba a ingresar e o que se ingresou, o que se prevía gastar e que se gastou, e os resultados do orzamento. Claro que dentro de todo ese orzamento que hai como pequenos caixóns, pero se moven por vinculación, a veces fan partidas abertas con unha pequena cantidade para non ter que creala nun momento dado e que ao mellor hai diferentes interpretacións en distintos interventores, pero ata agora se facía así, e se hai outra maneira de facelo por separar, pero son as dúas maneiras correctas. E o que se vai é tirar de vinculación, porque son dentro do mesmo capítulo. Cando vostede fala de propaganda, e vostede falaba dunha cifra moi pequena en canto a fomento do emprego, é que hai distintos apartados. Entón, aí, o que le diga fomento do emprego é dentro de propaganda, de cando se fai fomento do emprego e se fai a cartelería, ou se fai calquer outro tipo de cousas, iso está en ese apartado que vostede estaba facendo referencia. A veces se repite, sí, estaba lendo ese apartado porque que eu me mirei tamén e o vi, igual que cando decía dos 38.000 euros que tamén estaban en propaganda e non estaban, que estaban en asistencias xurídicas, que está aí previsto esa cifra, que non quere decir que se vai a gastar, pero hai que deixala por se acaso é necesario, e senón, pois logo se fará modificacións ou por vinculación se tirará desa cifra. Pero está aí prevista en esa área de gasto, 38.000, vale? Despois, con respecto ao abastecemento, a gasto corrente, que tamén me interesa. En gasto corrente, todas as actuacións que se fan nas vías de melloras, continuamente que lle podo nombrar, bacheos por diferentes sitios, algúns criticados por vostede, que ten que esperar a contratación da Diputación sin pavimentar os buracos de Serbia, por exemplo, que o dixo vostede, pois esa é unha actuación. E ainda nos quedan pendientes algunha máis que teño que acometer, como pode ser na Cabaleriza, como pode ser na que vai dende Froxán, ahora están acometendo de Froxán, pavimentando, e a que vai dende Froxán ata a Carta de Vilacova tamén está deteriorada, e temos que facer esa actuación, porque temos que mellorar pistas da... Se fixeron melloras en alguna, ahora mesmo, en unha que vai a unha granxa, que non nos cupo no plan da Diputación, e estaba totalmente, non se podía, nin se podía subir co coche en algunhas buratos que tiña, e outras moitas polo Concello, igual que se fan actuacións en locais sociais, igual que cando rompe a media de auga, que quedamos no abastecemento que hai, que se fixo non fai moitos anos, e se mellorou o ano pasado parte de todo, unha parte moi importante, un 80% de toda a auga que ven e que abastece ao centro educativo público, que abastece ao polideportivo, que abastece ao centro de saúde, que abastece ao centro de día, que abastece ao Concello e a Casa da Cultura, se renovou toda un 80% e este ano se renovou outra parte, como vostede pudo ver, que está na cartera da Diputación hubo que cortala e está unha parte sin acabar de
arreglar o pavimento. Agora mesmo estuvo o teniente alcalde toda a mañá con obreros hasta as 4:30, 5, en que chegou tamén de un abastecimento de auga dunha aldea por problemas que tiña, que a veces se obstrue por raíces, e se está actuando casi a diario en abastecementos de auga. Sí, é certo que hai sequías, sí é certo que sempre nos mesmos sitios, en arquetas que son dos vecinos, e que teñen un manantial defectuoso. Estamos ahora mesmo mirando nunha aldea, na mesma na que vende traballar o Concello toda a tarde, en buscar outro manantial próximo, en que se contactamos co propietario que nos deixa acceder a súa finca e que firmaremos un acordo con él para poder traer ese manantial ao xa existente. E así facemos incrementos de mantemento no alumnado público, que vai tamén estar en gasto corrente. E no gasto corrente, nun concello tan extenso como o noso, en reparacións, hai todos os días e moitos. E vostedes o sabe, se fixo actuación en Marsella que tiñan que estar sin rematar, pero non podían hacer as vivendas, e que son moi poquinhas casas, nacían manantiais en diferentes sitios e se lles arreglou e ora falta por pavimentar. E moitas máis, podía estar enamorando durante moito tempo. Despois me comentaba tamén me preguntou sobre o parque que pon aí en inversión, si era ese. Non, mire, este proxecto que está aquí é o que vai a facer directamente a Consellería, 60.000 euros para o patio coberto, que está na entrada do colexio que dá ao comedor. Demandado polos pais desde fai moito tempo, porque está na entrada, e que se foron facendo, eu si quero lle menos actuacións que se foron facendo no CPI Fernández de Castro recientemente, que se pode enumerar, o Centro Asal. E dende vicepresidencia e tamén unha aportación municipal importante, se vai ao parque infantil que está xunto ao labio infantil e por a parte de atrás do centro, se vai a renovar todo o pavimento e se van a poñer elementos de xogo novos. Esas son dúas actuacións. Ese está xa por urxencia, vai a vostede poder asistir á mesa de contratación, que esperemos que vai a publicarse o lunes, e de logo unha vez que pasen os 13 días por vai por urxencia, cerraremos a mesa de contratación para adjudicarlo o antes posible, porque hai que justificalo como máximo o 31 de outubro, porque temos que ten que facerse no mes de setembro e se pode ser cuanto antes mellor. O parque infantil se conseguiu varias xestións ao longo do ano, se conseguiu a finais de curso, visitei no xa en xuño cos técnicos, fixeron o proxecto, non o tiñamos confirmado, e fai agora unha semana que viñeron a entregar o proxecto e xa solicitaron licencia, e vai a ir está todo correcto, fixo informe o técnico de urbanismo, e vai a ir a Xunta de Goberno próximamente, se teñan a próxima semana vai a ir. Que outras? Ninguna outra pregunta me fixo. Esas, ali contestei as cantidades pequeniñas que usted decía, que se deixan abertas, pero que está no mesmo capítulo, mesma área de gasto. O de persoal, me falta por contestar. No persoal, o único que cambia, e realiza moi ben o orçamento, e o informe que fai a secretaria no capítulo 1, eu vou a ler. Capítulo 1. Di que hai 1% que se incrementou, unha obra, e os trienios, e o demais é todo exactamente igual que as atribucións de persoal laboral experimentan un incremento de 1% con respecto aos vigentes ao 119 de 2016, que conforme co establecido na lei de orzamentos, e as principais diferencias polo que respecta ao número de efectivos en relación co previsto no orzamento de 2016 e a inclusión dun posto laboral temporal máis de socorrista, un efectivo no 16 e dos efectivos no 17. E o cambio está motivado polo financiamento externo. O que vostede está quitando aí no BOP, eu creo que sei a que se refira. Cando ven persoal, por exemplo, ahora o APROL rural, non está ese persoal metido aí. O PIB da Diputación non está ese persoal metido aí, e son 9 persoas. E o técnico de turismo non está ese persoal metido aí.
ou non sei se está neste orzamento, pero os do Aprol Rural non está, e son 60.000 euros o Aprol Rural que vai a sair neste mes de agosto. E entón, esa modificación hai que facela. Cada vez que se chega a resolución, inmediatamente, é que iso é así. Pero isto estamos falando de maio, vai a salir, usted está falando que vai a salir... Vai a salir no mes de agosto o Aprol Rural, e no momento en que saia, hai que se dar o crédito no capítulo 1, inmediatamente. Será o Luxán Maio. Pero ese calera. Se debe ser referente ao Aprol do ano anterior que rematou en maio. Pero son modificacións de crédito, é que, vamos a ver, o que non hai que confundir, é dicir, capítulo de persoal. O persoal é fixo, son persoas que están aí que ten no cargo de persoal que aprobamos hoxe, por certo. Que son as persoas que están no Concello, os operadores que están no Concello, os servicios sociais, pois unha educadora familiar, un persoal de igualdade e a técnico e a traballadora social. E vamos ás oficinas xerais e están as persoas que están. E está o cargo de persoal aí, si que eu leo un por un. E logo se van facendo modificacións todas as que foron vindo. Hubo xente que todavía se marchou ahora de programas do ano anterior que hubo que trasladar o crédito, porque xa nin sequera, ahora mesmo me recordaba, gracias por recordarnos a concelleira, dos que, como ahora mesmo, collemos o programa, vai a estar por 9 meses, vai a coller deste ano, os meses de, se contratamos en setembro, colle setembro, outubro, novembro, decembro, 4 meses, se vai a ter 5 meses do ano que ven. Cando chega o ano que ven, vostede vai a encontrarse cunha xeración de crédito ou un traslado de crédito ao orzamento do ano seguinte, o 2018, que procede do programa que vai a estar que vai a resolverse este ano no mes de setembro, seguramente. É que neso non hai trampa nin cartón, sobre todo en persoal. Está a Seguridade Social, están os salarios, están os complementos, están os trienios, e está analizado aí, por eso lle decía vostede que na memoria explicativa do orzamento está detallado capítulo a capítulo explícitamente e moi claro, e felicito porque está moi didáctico para poderlo entender e facendo unha lectura exhaustiva. Vamos a ver. Non sei se ten alguma pregunta máis en relación ás que xa me dixo ou se vai a revolver sobre as mesmas. Non, eu xa sei que usted ten contestado aquí unha vez que os orzamentos son algo vivo que cambian. É que son. Precisamente. Si non sería terrible, señor Cabrera. Precisamente por eso, para que eu que non entendo que aumento de personal hubo desde xaneiro hasta aquí para que se... E agora de repente estamos no mes de agosto e baixa 100.000 euros desde a última modificación de crédito. Como eu podo volver a repetir o mesmo, e puxo o caso que vamos a encontrarnos agora cando contratemos o Aprol Rural, cando abarque 5 meses deste... Espera un momento, intente escoitarme, porque igual se me escoita me vai a entender facilmente, señor Cabrera. Pero despois eu vou explicar a técnico clarísimamente e usted me vai a entender, porque é o que me está agora dicindo a secretaria para a secretaria interventor. Contratamos a Aprol Rural, non lo conceden, o pedimos en agosto, 5 traballadores, non lo conceden en setembro e os contratamos en outubro, vale? E traballan outubro, novembro e decembro. O cargo de persoal do ano que ven vai a ser o mesmo que este ano, salvo que contratemos algún persoal máis, e despois hai que vai a haber unha xeración de crédito cando a financiación desas persoas dese programa ou de outro, que é o PIB e o Aprol normalmente é máis persoal de turismo e todo. Este ano vai haber máis, vai haber por lo menos 2 máis. Pero agora, explíquenlle, señora secretaria, por favor, para que lle quede máis claro. Vamos a ver, se logro explicarme ben. Vamos a ver, cando arrancou o exercicio 2017, arrancamos co orzamento prorrogado do 16 para o 17. Vale? Entón, prorróganse os capítulos que estaban igual que o ano 16, con certos capítulos que sufren unhas baixas que están xa no expediente de aprobación da prórroga do orzamento. Vale? Entón, neste momento, cando salen publicadas, que se fai unha modificación orzamentaria de pleno, porque hai modificacións orzamentarias que son de alcaldía, pero cando se fan modificacións orzamentarias de pleno, como foron esos créditos extraordinarios do PAI 16, que viñeron aquí a sesión plenaria, o último trámite é a publicación de como está o orzamento nese momento, que sale no BOP, que son eses anuncios que vostede fixo referencia, que saliron en maio e tal. Eses anuncios non teñen que ver con este orzamento, é dicir, con este, co do 17, que se vai a someter a aprobación plenaria. Por que? Porque neses anuncios o que se está facendo é os créditos iniciais do 2018
16 prorrogados para 2017, máis as modificacións de créditos que se foron facendo desde o 1 de xaneiro do 17 ata agora. O Concello de Lousame a día de hoxe ten feita 13 modificacións de crédito, 2 ou 3 de pleno e o resto son modificacións de alcaldía. E esas modificacións de crédito non están agora incluídas nos créditos iniciais do orzamento de 2017, é dicir, no momento no que entre en vigor o orzamento de 2017 serán os créditos iniciais máis esas 13 modificacións de crédito que se sumarán estes créditos iniciais. É o que pasa por entrar un orzamento prorrogado, traballar en prórroga e ora entrar os créditos iniciais, é dicir, cando agora, imagínese que se aproba o orzamento, pasa toda a tramitación e se publica no BOP, pois cando sexa a finais de agosto ou a principios de setembro. Bueno, pois haberá uns créditos iniciais que os aprobamos ahora, máis todas esas 13 modificacións que se fixeron do 1 de xaneiro hasta agora. Non é que esas se subsuman no orzamento, senón que é esa máis outras. Entón, por exemplo, se houve unha modificación, houve modificacións de crédito do capítulo 1, pois é dicir, diferentes modificacións que afectaron ao capítulo 1, como unha incorporación de remanente do aprol do ano pasado, pois trasladouse crédito, a ver, non recordo de memoria, pois imagine, 40 ou 50.000 euros, ou unha contratación que ven nova, todo eso vai sumando, pero non está incluído no deste ano. No deste ano, claro, non é que vaixe do capítulo de 1.000.000 a 900. No, hasta aí chego. Non, home, é que eu non quero dicir eso. Non quero dicir eso. Pero mire, hai unha cousa, perdón, mire. Sí, está ben, home. Estamos con presupuestos prorrogados. Claro. Vale. Entón, o presupuesto, o ano pasado, o personal era menos cantidad do que se aprobou, perdón, sí, era menos cantidad do que aprobamos este ano, un pouquinho menos. Non recordo de memoria, ten que estar na memoria. Sí, pero o porcentaxe industrial, iso que non é nada máis. No, estou dicindo que era un pouco menos. Pero por características... Ben, pero entonces a mí ese desfase de casi 100.000 euros da última que chegou a pleno. Pero porque aí están sumadas as modificacións de crédito... Pero que eu non teño acceso a eso. Xa, home, non está aquí nesta documentación, pero non teño acceso a eso, esas modificacións non están aquí explicadas. Vale, entón, eso podemos facer porque prorrogamos. Si tuviéramos un... Como? Nas resolucións da alcaldía, nos aprobamos que vayan a poder. É que está, a vostede lle chega absolutamente todo. Todo, espere, que quero incidir nesto, señor Canadela, porque senón aquí queda... Non hai, que lle chega información. Espere, déxeme acabar. Porque se fai unha acusación, eu teño que... Non, eu non falo de acusación ninguna, eu estou dicindo... Por favor, déxeme contestar, non dialoguemos, por favor. Vostede di que non ten a información das modificacións, as ten porque son por resolución. Algúnas son de pleno, outras son por resolución da alcaldía, e lle chegan a vostede todas, con cada convocatoria de pleno. Lles damos todas nun CD, e decimos desde cal hasta cal. Absolutamente todas. E facer modificacións, porque me parecía negativo, e é todo o contrario. Ojalá veña moita financiación hasta que podamos facer moitísimas modificacións de incorporacións de crédito ao orzamento. Ojalá. Eso non é malo, aí non me refiro ao orzamento a algo vivo que é así. Porque cando se empeza... Non sei, non sei, non estou no seu interior. Estamos usando que eu me río por eso. Eu observo que dixo no exterior. Eu estou poñendo palabras que usted di, que recurre... Vale, alguna cousa máis con respecto a isto? Sí, respecto a usted acaba de decir tamén que as actuacións que entraban no gasto corriente, eu non concibo que nesa mesma carretera que usted falou antes, que se fagan 5 actuacións en 3 anos e volvamos a facer outra cando está previsto facer unha actuación íntegra. Vale, pois non entendo, para mí sigue sendo un despilfarro. A usted parece ben, e parece ben aos veciños, porque os veciños non teñen por que estar por un camiño que non pasa ningún carro, é unha carretera que está moi deteriorada e non se repite a mesma actuación, sino que se fai a reparación do firme, se bachea, que vulgarmente chamamos ou coloquialmente, e logo volve a abrir por outros lados, vale? E entón, a obra do MAI acaba de... É que se repararon moitas. Se quere favorista de todos que se bachearon. Acaba de Vilar de Reconco, que aquí... A ver, falamos do orzamento, logo facamos en rogos e preguntas sobre... Non hai rogos e preguntas, están nun extraordinario. Eu que estou... Non, é todo referido ao... No, Vilar de Reconco non está aquí.
Estamos falando da obra que estamos Estamos falando de reparacións. Vale. E aí tamén se fixeron. Respecto ás actuacións de que está falando, que se consigue, que non sei, vamos a ver, nós levamos xa o ano pasado, que uxemos, o ano pasado, ao principio deste ano, as impedanzas que había na APA da Silva, co tema de cubrir os T, parece que non era necesario, e agora parece ser que é o novo máis. Bueno, pois, alégrame de que se faga a obra. Alégrame de que se faga a obra. Eu entendo, estou segura de que usted lle alegra, estou convencido. Pero quero aclarar. Quero aclarar. Parece que non era competencia. No. Eu vou aclarar. Quero que quede claro, porque xa quedou naquele momento. Igual que nunha casa, cando hai moitas necesidades, hai que establecer prioridades. E no Colexio da Silva había unha necesidade imperiosa, como en calquer casa, que é a cuberta. Non estaba cuberta. Se fixo o primeiro tramo da cuberta, que é a que estaba dende a casa que era da conserxe e toda a parte de encima do comedor, e se fixo unha primeira fase. E o ano pasado, este último, no que se pedía, seguían insistindo no patio cuberto, e eu digo que sí era unha necesidade, pero que había que acabar antes a cuberta e a facer todo o edificio vello, cambiarlle a cuberta porque era a que tiña dende o inicio da construcción do centro. Está todo o falso teito que se puxo no ano 2005, máis ou menos, toda a instalación eléctrica toda nova, e se empezaba a ver goteiras, o que íbamos a conseguir é que iba a seguir cambiar de novo falso teito e de novo a instalación eléctrica. Entón, igual que faría na miña casa, o que decidín, porque me toca xestionar antes a cuberta, e unha vez que este eso vou a seguir loitando e indo á consellería, as veces que faga falta, para que se poda facer o parque infantil e para que se poda facer o patio cuberto. E eu volvería a facer, porque creo que era necesario. Vale? E actuacións no colexio, creo que todos os anos, dende que estamos se fixeron, empezando por ese falso teito e empezando por a instalación eléctrica, continuando por abrir un vial, porque recorde que estaba pegado ao Terraprenda, a fábrica de Quiroga, o centro educativo, e os nenos xogaban en ese, non había un vial que rodeara ese centro, se fixo esa actuación, se fixo un peche, un centro, con entradas por ambos lados, se mellorou instalacións, chovía no polideportivo, se solucionou ese problema, se cambiou, si, chovía moitísimo no polideportivo no ano 2009, moito, e se estaba estropeando, e se recuperou o polideportivo o que é o gimnasio, estamos falando do centro educativo, dese centro educativo, vale? E agora seguiremos loitando polo outro. O cal, volvería a facer o mesmo. Non é que a min, eu sei as inquietudes do centro, e o centro tamén manifestou todas, manifestou a da cuberta, manifestou a do patio, manifestou todas as que demandan, pero tamén comprenderon que a cuberta é unha necesidade. Vale? Por último, respecto ao tema das aguas, incidir que estamos nun ano, penso que moi crítico, e que se atenderán necesidades que vayan subindo. Como todos os anos. Pois, por miña parte... Ben, votamos entón a aprobación do orzamento, do cambio persoal e de todos os anexos e bases de execución do orzamento. Votos a favor do orzamento, votos en contra, abstencións. Bueno, nada máis. E non me entiendo. Que hora é?